Imagina que estás lendo o xornal e de repente te das conta de que todo o que estás lendo foi escrito por unha inteligencia artificial. Ou que encendes a televisión e ves que o teu presentador favorito non está, que foi sustituído por un avatar virtual. Pois ben, isto non é o futuro, non é ciencia ficción, é o presente do xornalismo. Os medios de comunicación están sufrindo unha transformación sen precedentes e moitos destes cambios veñen da man de tecnoloxías como a realidade virtual, a inteligencia artificial ou os drons. Estes cambios traen consigo aspectos moi positivos e grandes oportunidades, pero tamén entrañan certos riscos e debates que deben ser analizados. Porque, por exemplo, quen é o responsable desa noticia que se publica e que foi escrita 100% por inteligencia artificial? Pois isto é precisamente o que analizo na miña tese doutoral. Investigo como os medios de comunicación españois integran alta tecnoloxía nas súas redaccións e como isto afecta as súas rutinas profesionais, os perfis dos xornalistas, os contidos que publican e tamén un pouco o nivel máis ético e deontolóxico, porque afecta a calidade da información, afecta os códigos deontolóxicos do medio. Pois iso é un pouco o que quero ver. Para responder a estas preguntas e obxectivos, a miña metodoloxía divídese en 3 fases. Primeiro realicei unha revisión sistemática da literatura para ver como se está facendo nas redaccións a nivel internacional, que tecnoloxías están empregando e para que. A continuación fixe un análise de casos estudando 5 medios españois que xa están empregando esas tecnoloxías. E finalmente realicei unha serie de entrevistas a expertos e profesionais internacionais para dotar un pouco de contexto ao caso español. Os resultados amosan que a tecnoloxía máis empregada é a intelixencia artificial. Non só é a que se emprega en máis redaccións, senón tamén que se emprega en todas as partes do proceso informativo. Ademais, observamos que non se emprega só para crear contidos informativos, senón que é unha ferramenta imprescindible na loita contra a desinformación. Hai moitos máis resultados, pero polo de agora só me queda contarvos que sí, que o xornalismo está sufrindo unha gran transformación. Pero os valores centrais do xornalismo, eses non poden mudar, porque son os que fan que o xornalismo axude a crear unha sociedade xusta, libre, informada e democrática. E iso é precisamente o que investigo na miña tese doutoral.